Moi boas tardes, que tal, como estamos? Benvidos a todos un día máis aquí a Rincón de Daniel. Benvidos hoxe, como seguramente vai a ser habitual en gran parte dos programas, por lo menos en próximas semanas, a un novo día de O Radar. Vamos a poner isto un poquinho máis para atrás. Vamos a ver se non alío, para que se vexa ben a escenografía aquí, o setup que temos con estes vasos festivaleiros neste día no que, como vedes aquí arriba, a partir das 20:30 falaremos ca xente de Leiva. Falaremos con Denis, vamos a punto nai, tilde nai, e con Mauro, guitarra e batería do grupo de Leiva, que veñen directamente dende Muros para converterse no segundo invitados de O Radar. Terceiro programa, como vedes no título, porque contamos o especial do Caudal Fest como parte desta nova tempada na que dedicaremos moito máis importancia a entrevistas e a resumes tanto de festivais, concertos como reaccións de cancións, etc. Gracias a todos por estar, moitísimas gracias aos que ides a ver isto en diferido en YouTube ou aos que ides a escoitar isto en Spotify e iVoox en canto este subido nestes próximos días. Faime moitas ganas desta conversa, xa a quería ter a semana pasada, non, fai uns meses, e agora nunca é tarde se a dicha é buena, ou so dito bo, supoño que sería así en galego, sobre todo porque que cada vez estou máis enamorado de Muros. Teño que dicilo, cada vez estou máis enamorado de Muros, cada vez funcionan mellor as cousas en Muros en canto a grupos, van saindo grupos novos, grupos que xa levan un tempiño como de Leiva, como Tributarina, que siguen petando e que siguen formando parte dos cartéis dos festivais, e a verdade é que apeteceme moitísimo ter esta conversa. Imos ir xa agora con eles, pero antes sí que me apetecía facer estas reflexións que sabes que me gustan a mí de, bueno, cousiñas como esas cancións, xente que son que marcan un antes e un despois, na nosa vida, esas cancións que te removen por dentro, e o feito de que outro día pasoume en varios concertos, en 2 concertos, de estar escoitando 2 cancións distintas e por diferentes motivos chorar con elas, de emoción e de alegría ao mesmo tempo. E falaba isto cunha persona e dicíame, joder, pero é que o de chorar nun concerto, eso, joder, eu dicíalle, non, que bonito que unha canción te provoque eso. É moi bonito que unha canción te provoque eso, moi bonito que pasen esas cousas, e é moi bonito que a música teña esas cousas. Como emocións son as que provocan a xente de Leiva, cos cales imos ir xa en directo ahora mismo. Ahora sí, por terceira vez. Como estades? Moi ben, aquí estamos, boas. Moi ben, boas a todos. Ahora sí, joder, aí estamos, online. Ahora sí, digo, mira, a ver, podía ter pasado unha cousa, que fose 1 hora e media, 2 horas, ou 5 horas, ou 20 horas de entrevista, todo o tempo, hola, que tal, hola, que tal, hola, que tal. A ver, sería a entrevista máis distinta que tivechedes, seguro. Distinta ao mesmo tempo igual, porque sería sempre o mismo, pero... Sí, a verdade é que sí. Unha caixa de ritmos. O primeiro que vos quería... Vamos a empezar polo principio, non, polo final. Vamos a comezar polo final. Por ese concerto que tivechedes o venres, ese fin de xira en Santiago con Biribirloque e con Teima. Ese, non, punto e aparte para de Leiva. Como foi ese día? Pois a verdad que fui, joder, eu a verdad disfruteino moitísimo por varios motivos. Un deles é que fun a mala testa, no, a tocar, eu xa fora fai varios anos, un par de veces ao que era a Sala NASA, e reencontrarme coa sala, aparte, joder, creo que agora que está mellor, que a sala está mellor, pois tocoume un pouco a fibra, verdade? E despois, sobre todo, o que máis me molou foi o borrollo con Teima, o borrollo con Biribirloque. Isto do borrollo, verdade, que é unha constante en todos os concertos deste ano.
porque estamos coñecendo a moitísima xente, estamos creando unha pandilla de amigos, grupos que, joder, a verdade que é un puñete facer. E finalmente, xa acabo, deixo de falar a Mauro, eu disfrutei moitísimo. Viña cansadísimo de toda a semana, estaba feito polvo, pero fui no momento de empezar entregarme por completo. Eso sí, ao acabar estaba reventado. Como foi Pois para sí, vos bueno, como foi para ti, Mauro, ese día? Porque aparte que eu a Teima todavía non os vin en directo, a vos todavía non vos vin en directo, para joder, a vivirlo, que cago na nai que os pariu co nome, tamén vos lo digo, cago na nai que os pariu co nome. sí, se fixeron a aposta. Os vin fai uns meses en Santiago, no Milladoiro, e pareceume que tiñan un directazo brutal. Para ti, Mauro, como foi ese día? Pois foi un día de, eu creo que a palabra é satisfacción, porque estábamos un pouco ca mosca detrás da orella, porque é unha data que levamos con ela desde o ano 2020, que xa tiñamos preparada para o 1 de maio de 2020, que era unha data cojonuda porque era un venres, era festivo, se mal non recordo. Bueno, pois contábamos con que daquela que saíra ben, pero claro, entre os aprazamentos, que agora que cadrou que era en setembro, que había dous festivais importantes, como era o Caudal Fest e outro festival máis, o do Son dos Arrieiros na Estrada, eventos a mansalva. Tiñamos medo de que non nos deran ni sequera nin para pagar o aluguer da sala, que ao fin e ao cabo pois é bastante alto para o que estamos nós acostumados. Bueno, pero iso, a resposta da xente foi boa, o evento saiu ben, o que di de ni, sobre todo, que vos moi bo rollo coa xente, tamén, pois, co equipo técnico da sala e co persoal da sala tamén moi ben. E creo que, non sei, se nós sonamos tan ben como sonaban o resto de grupos, que seguro que a xente quedou tamén contenta. E iso. Falamos do Milla Rock, eu estive no Milla Rock tamén. Pois, eu creo que ese día eu fun por Derrapans, Claro, teño que pelos Rapantes. os fogos que me chamaron non os vira nunca en directo, entón era como teña a tarde libre e dixe, mira, voume facer unha hora de camiño ata ali para verlos, e de paso moloume porque, joder, descubrindo os grupos, descubrín a Vivir Loque, que non os coñecía, o sea, non sabía nada deles, non sabía a súa existencia, sabía Sí. que estaban no cartel, pero non tiña idea. E moloume, e iso é o bonito de cando, por exemplo, facedes como este día, un concerto ou un festival no que hai varios grupos e ti vas a ver a un e de repente podes encontrarte cosas como esa que diste, joder, mólame escoitar esta outra cousa que non sabía e voume pa casa con algo novo. A verdade é que son cojonudos. De feito, en Spotify tas aí o seu disco e todo o rollo, podes botar unha ollada. Está guai, joder. Está guai tamén Teima, aparte que son uns chavales, bueno, Vivirlo que igual, son chavales pero cojonudos, pero cojonudos, tío. Unha xente espectacular. Espero que veñan por aquí, eu espero que veñan por aquí porque xa teño que mandarlles aí unha mensaxilla para tamén telos por aquí, molaríame moito. Pero dicía Mauro tamén agora que este fin de semana tocaba o Caudal e estaba o Son dos Arrieiros. Eu tiña entradas do Caudal, entón, aínda que puidese, non podía ir a vervos, a verdade é que tiña ganas, porque está guai o cartel, tiña entradas do Caudal, entón foime imposible, porque ata poucos días antes non supen que actuaba de salí, pero é que este ano foi posiblemente o ano con máis concertos e máis festivais da historia da humanidade. Sí, Dame que ten que ver ca pandemia, Sí, porque é que se xuntaron festivais atrasados, festivais novos, xente con moitas ganas de tocar e buscando alugar locales, buscando máis sitios, por esa necesidade de levar todo o tempo sen poder tocar e por dicir, quero compartir todo o que teño. Tal cual. Joder, hai a xente tamén ten ganas de festa, a xente que mola este rollo. Tiña, sabes, viña dun período de non poder ver música en directo. E por outra parte, eu creo que tamén o que ven sendo formato festival, no, colleu moito poder aquí en Galicia, tío. E as salas están repletas porque hai un mogollón de grupos, todos queremos tocar, todos temos aí novedades e tal. Creouse este ambiente de moita oferta e pa diante, tío. Sí, eu estou de acordo, pero tamén eu creo que non é todo ouro o que reloce, non? Porque, para empezar, eu creo que se perden un pouco os festivais
digamos que eran máis de asociacións con ánimo de lucro, que eran festivais pois un pouco piratas, digamos. Sí que eu este ano, festivais míticos que se facían no verán por Galicia adiante, a verdade é que deses de pequeno formato e así un pouquiño pois de estranjis, que sí que se perderon. E todo pois está se profesionalizando máis. Non sei se vai ser positivo ou non vai ser, eu quero pensar que sí, pero tamén para certa música ou certas bandas, certo público, sí que eu penso que tiveron que notar como unha pérdida dese estilo de festival gratuito, aire libre e demais. Despois, o das salas, claro, ao final hai moita contraprogramación, entón é difícil para unha banda pequena galega que lle vai ben nas salas, porque aparte os custos de alugueiros obviamente subiron e demais. E joder, outro día falaba con, bueno, non vou dicir o nome por respeto, pero falaba con alguén que leva toda a vida tocando é joder, unha leyenda en Galicia, como que me que me dicía que claro, que hai 7 ou 8 anos iban a Mardi Gras ou tocaban en Compostela, petaban a Capitol e sempre estaba todo petado, e que agora que notaron que non sei se foi porque a xente de certas idades co tema de formar familias e demais, pois que se perderon un pouco máis os concertos, ou que non houve relevo xeracional para esa xente, non sei que pasou. Entón tamén é como sí que a cousa está movéndose moito, pero tampouco non está sendo positivo para todo o mundo. É que, de feito, o Millarrock eu era a primeira vez que iba a ese festival, pero estaba con dous amigos que me dicían que outros anos que lle sorprendía un pouco a ausencia de público, porque sí que é certo que non había moito ambiente, e que outros anos, sin embargo, aquelo estaba a reventar. Non sei se ten Sí, un pouco eu creo que foi polo cartel. Pero eu creo que foi polo cartel, porque Millarrock houve anos de traer aos Heredeiros a Cruz ou de traer a bandas un pouco máis coñecidas. Este ano, pois, basicamente as bandas que había eran da contorna de Bertamiráns, como Biribirloque ou Batosai. Bueno, despois estaban Chicharrón e máis de Rapas tamén, entón non había ese concepto de cabeza de cartel que che poida traer xente, non invertiu tanto o Concello como outros anos. Entón, ainda así, eu cando cheguei ali, que cheguei tarde, cando estaba tocando Biribirloque, sí que deu unha sensación de que había máis xente da que me esperaba, porque sí que eu fora o ano anterior, que era en plan de xente sentada, e tampouco é que hubiera un cartel espectacular, pero bueno, estiveran Bala, Desequilibrio Mental, estivera bastante ben. E o rollo é que eu creo que o ano anterior, eso que non había evento ningún, non había, sí que había pouca xente, co rollo de estar sentados e tal, non había moito. Entón é eso, eu creo que máis ben polo cartel. É que o rollo de estar sentado, eu fun a varios concertos o ano pasado, pero claro, para a música como a vosa, para a música un pouco máis de baile, xa sexa un pouco máis pop, máis rock, na que te tes que mover ou na que invita a que o corpo se mova, mellor ou peor, no meu caso sería peor, porque eu movome que quedo por vergonza. Pero claro, estás sentado, diste, hostia, como vou estar escoitando estes homes así sentado, como moito movendo así un pouquiño, bueno, este brazo non, máis ben este mellor, así tal, sentado, é como que tampouco a veces costaba un pouco según que música. É que se é raro para ti, imagínate o raro que era para nós ver a xente ali sentada que non sabías como animala, como que digo ahora, palmas, pois veña, palmas. É que non podía facer outra cosa, palmas. Claro, e aparte, ca mascarilla posta, que tampouco sabía se a xente a mellor estaba cantando ou a xente que se reaccionaba con sorriso ou reaccionaba con cara de claro, joder, falta o feedback. que soplicio, quero marchar. Isto tenía que ser horrible dende arriba. Tenía que ser unha cousa... A ver, foi raro, pero ao mesmo tempo foi unha forma de sabes, xente que tiña ganas aos grupos, bueno, artistas, porque isto tamén pasou non só na música, no, pues, teatro, que sea. É unha forma de salir adiante. Non é o ideal, pero, joder, hai que adaptarse. E ao final, pues eso. Sí, pero ainda con todo tamén é certo que serviu, a min, por exemplo, eu era moi pouco consumidor de concertos. Eu antes da pandemia iba a ver a Estopa, a 2 ou 3 concertos máis, e non tiña esa curiosidade por ir a festivais para coñecer grupos, para ver os que me gustan e para coñecer grupos, non tiña curiosidade por buscar música, e a min a pandemia e esos concertos sentados sí que me fixeron darme conta de, hostia, Daniel, hai moita música e moitos grupos fora para descubrir, e hai moitos concertos os cales ir para poder disfrutar de algo que eu creo que moitos nos demos conta do necesario que é a música para o día a día.
Totalmente. E o que acabas de decir de descubrir grupos, como che pasou con Biribir Rock, non? No Milla Rock, a min é unha sensación que me mola moitísimo. Cando vas a un festival, ao mellor, pois eso, a ver a non sei quen, e de repente encontras a un grupo que dis, tío, hostia, estos, tío. E xa aí conectas, empezas a seguilo, sabes? E entra xa noutro rollo. Eso mola moitísimo porque é todo sorpresa, tío. Pois eso, vas a ver, non sei, vas a ver a Gojira o Resu e de repente ves a un grupo máis pequeno que flipas da cabeza, sabes? E ao final te terás para casa ese recordo. O mellor máis que ver a Gojira, que xa te papastes todos os vídeos que teñen en YouTube. Tal cual. A mí pasou, por exemplo, neste caudal. Eu neste caudal iba sobre todo por Estopa. Era os que me levaron a ir, que actuaban o Benres. Eu son ultra de Estopa. E ese día, por exemplo, descubrín a un grupo que creo que de non sei se de Pamplona, a verdad que os sitios exactos non sei onde son, que se chaman Los Flamingos, que actuaban ese día, e foi como, hostia, mola o rollo. Aparte, a mí gústame que comecei a festivales este ano, pero ir a primeira, se podo, ir a primeira hora e dicir, vou escoitar todo, despois, se non me gusta, pois estou máis apartado do escenario, estou nunha esquina ou tal. Sí. Se me gusta, disfruto do rollo, pero gústame para probar, para ver. Eu creo que te traes cousas positivas sempre. É verdad que o mellor pues, algún grupo non che mola tanto, aproveitas para comerte un bocata, tomar unhas birras, tal, e outros sí que che animan, sabes, a velo e a conectar, tío. Ao final un festival e ese tipo de eventos, aínda que vayas por unhas preferencias, tío, creo que é positivo vivilos ao completo, tío. Ao completo. E falando un poquinho de vos, porque xa levamos aquí un poquinho de entrevista e todavía non máis que do concerto non vos preguntei nada para que non vos coñeza, porque estamos quedentando aí, aínda, vamos a ver onde chegamos, Eu a Mauro xa lle avisei, e os que me coñecen xa saben, as miñas entrevistas son así, vale? O sea, de repente igual comezo por cousas, digo, e despois digo, hostia, que non os presentei ou non lles ten a oportunidade de que falasen un pouquiño deles e digo, joder, pero que son así, vale, un pouco para un lado, para outro. A miña cabeza está que dá voltas, pois as entrevistas son igual, son así. Perfecto. Pero, de Leiva, por que o nome sei que unha pregunta típica, pero por que e como surgiu este grupo e como foron esos inicios? Este para Mauro, Empezo co nombre, despois de como xurdiu o grupo, sí que podes contar ti, Denis, pero do nombre é unha historia curiosa, porque mira, ponche en contexto. Eu e máis Denis somos curmáns, bueno, noso seu pai e máis miña nai son irmáns, entón pois coñecemos toda a vida, Denis leva toda a vida tocando, eu levo-me fixando en Denis toda a vida, e bueno, pois a parte sempre eu tive un pouco como referente, porque levamos uns aniños e para min pois sempre foi un exemplo a seguir. E claro, eu recordo que nunha comida familiar, Denis non sei se acorda, pero eu teño ese recordo, nunha comida familiar, que eu sería un neno, preguntarme algo así como cal é a tua palabra preferida en galego? Eu, a saber, podenlle dicir bolboreta, como xoaniña ou calquera pijada destas que se poñen o día das letras galegas, que suele poñer a xente que non ten conciencia pola lingua, eso para empezar. E colle Denis e dime, pois a miña é de Leiva. Eu quedeme pensando, e claro, a mí sonaba-me de escutar esa palabra a miña avó e cousas así. E o día que estábamos mirando a poñer o nombre do grupo, eu xa tiña a idea na cabeza, xa o pensar. Levei notas e fixo gracia porque claro, de Leiva é unha palabra que se usa maioritariamente pois non se fama. Non é moi coñecida por aí, de feito hai artigos en internet de pois académicos como Enrique Monteagudo, que é de Muros, entón pois sí que falaba desa palabra, ademais é un pouco como que significa unha desfeita, un desastre ou algo así, pero bueno, úsase en moitos ámbitos, en moitas situacións, e claro, nós agora pois xa lle damos un pouco máis de significado, pois eu penso que conseguimos encher un pouco máis de significado ou da palabra de Leiva, pois xa só co tema da banda, así que é curioso, e sobre todo como era autóctono, pois pareceu-nos que estaba guai. Sí, porque... Sí, a ver... Sí, Dale. Dalle ti que eres aquí o protagonista. A mí xa me coita moito. Dalle ti. Vale. Nada, simplemente iba a dicir que, joder, o de Leiva usase en Muros, non? Tampouco é unha cousa que se use moitísimo, pero sí que escoitas a xente. Por exemplo, eu a miña nai a día de hoxe digo moitísimo todavía, en plan, unha de Leiva, tal, sabes? En plan, mía, un Cristo, unha desfeita, tal. E usase mogollón.
E nada, joder, a verdad que me pon os pelos de punta sempre escoitar a Mauro explicar isto, non? Porque é unha pregunta que nos fan a menudo. E a verdade que tocar con Mauro, pues para min é un rollo que, joder, que me emociona bastante, porque el é máis pequeno que min, vino nacer prácticamente, sabes? Eu estar con un grupo, a verdade que é unha cousa que sempre me toca a fibra. E nada, comenta ti, Dani, despois si queres explica un pouquiño de como naceu. Que bonito o que acabas de dicir e que bonito cando falo con algún Joder, grupo e joder, emociona o tema este. É que a mí molame ver ese bo rollo. Xa porque sois familia e tal. Pero bueno, hai familias que se le van a matar. Pero molame que teñades así ese bo rollo, que faledes así un do outro. Está guai, non? Eso quer dicir que a pesar de ir con concertos, de pasar cousas, que supoño que teríades vivido de todo, que sigades así e sigades unidos é unha cousa que fala moi ben de vos e fala moi ben do ambiente do grupo. A ver, hai bo rollo, tamén che digo que, joder, é complicado, Logo che explico onde máis temos choques os do grupo e todo eso, as cousas, digamos, máis complicadas a nivel de Leiva. Pero bueno, antes de eso, contar moi rápido como se formou o grupo, vale? A ver, o tema é que Germán, a ver, é todavía máis general. Eu este ano, fai 20 anos que levo tocando, vale? Eu empecé a tocar aos 14 anos, esta semana fixen 34. O meu primeiro grupo xa tocaba Jesús. Jesús facía as letras, cancións, todo eso. Entonces, eu a Jesús xa coñecía. O de Mauro xa está, somos familia, sabes? Sempre estuvemos conectados. Despois, o meu segundo grupo foi Trapos Sucios. Germán cantaba, eu xa tocaba a guitarra en Trapos Sucios. Desfixémonos en, creo que foi sobre 2014, por aí, vale? E Alberto, joder, que Alberto é un chaval, sabes, que é super boa persona, sempre moi metido na música desde chaval, con moitísimo virtuosismo, é unha persona que ademais, eu creo que ten tamén lazos familiares con Germán, co noso cantante, vale? Ou, bueno, máis ben que a familia da muller, vale? Con Maruxa. E nada, ao final que todos nos coñecíamos. E despois de deixar Trapos Sucios, Germán máis eu, tuvimos aí un momento bastante depre, ¿no? Porque levábamos mogollón de anos tocando e ao final foi unha sensación de vacío de la hostia. En algún momento decidimos empezar a probar, a facer algunha idea, algunha canción. E nada, eso fomos de sumando, pues joder, Alberto tal, Jesús ten que estar, Jesús un tío de puta madre, hostia, Mauro, tío, meu primo ten que estar, non sei que. E máis ou menos fomos montando desta maneira, va. E tamén somos xente de estilos moi diferentes, porque, joder, Germán ven do mundo máis punk, sabes, la Polla Records, toda a movida punk nacional, tal, de rock nacional. Eu veño un pouco dai tamén, Jesús tamén dai, pero bueno, Jesús tamén despois ten rollos máis pero que sei, Rodríguez de chaval, vale? Ou el para escuitar, por exemplo, Revolver, que lle mola mogollón Revolver a Jesús. Alberto ven tamén do mundo máis pop, pero tamén do mundo clásico, é dicir, moi distinto. E logo temos a Mauro, que é heavy metal, sabes? É heavy. E ao final, unir todo eso, é que hostia facemos nos en Deleiva con todo isto. Estamos aí, joder, eu creo que agora xa nos encontramos bastante, xa encontramos o noso rollo, pero foi así unha búsqueda de que facer, non? E sempre hai fricción, en plan, Mauro tira máis por rollo heavy e solos de 3 minutos, Alberto eu, pois o mellor ao contrario, en plan, ningún solo, pero rollos máis rock. E despois Alberto e Mauro únense rollos máis progre, de romper compases e historias máis modernas. Despois Germán di, me cago en Dios, rollo la polla, pum, tira pa diante a ti tú, sabes? Fómonos así, bueno, fómonos mezclando, tío. Ao final saleu isto. Pois, para ben ou para mal. A ver, eu supoño que para ben porque chegades a estas alturas xuntos, co bo rollo, tendo concertiños. Que nos podedes contar? Ahora parades, despois destes concertos de verán, ahora parades un pouquiño, pero tedes xa cousiñas en mente para facer? Tedes algo previsto? Sí, sí que temos. O que temos previsto é retomar o de andar as hostias nos ensaios. Exacto. É que xa enlaza todo. O de coller unha canción, veña, vamos a dar volta, vamos a levala ao sitio, vamos a meter a letra, vamos a meter os detalles, compoñer, tío. Parece que é o que non se... aparte que é o que necesita o grupo, non? Porque non falaba outro día con Denis, non? Que faltanos
ter un grupo de cancións cohesionadas e tal, porque ao final fomos sacando todo un pouco como singles e demais, pois é que nos gustaba sacar algo un poquinho máis en conxunto. Que é difícil, non? Obviamente, pois, mellor un longa duración, un disco de 10 ou 11 temas, aparte de que é un pastizal, leva moitas horas, e ao mellor nós non podemos asumilo, pero sí que queríamos ao mellor xuntar unhas cuantas cancións para sacar, pois mellor en formato EP ou que fora. E iso, Sí, como xa levamos tempo que tardáramos en sacar temas, pois vamos entrar en iso. Porque a verdade é que cando tese directos previstos non somos tan capaces de preparar o directo e ao mesmo tempo nos ensaios e mirar as cancións novas e demais, porque as cabezas mellor están pensando máis en ter os directos ben pensados. Porque sí. a xente non se dá conta, pero claro, porque a xente a mellor ve que un artista destos que sonan en los 40 principales, en Rock FM, destos que xa teñen pois unha discográfica potente ou xa move unha cantidad de cartos brutal, pero a xente, claro, ves a xente e di, joder, que se sacan singles cada pouco, producen discos, sacan un disco agora, o ano que ven fan outro disco, despois non sei cuántas colaboracións, pero a realidade é que para os grupos como a vos, o 90% da xente do mundo da música, o feito de compoñer é relativamente sinxelo, vamos a entrecomiñar, pero podes poñer e sacar cousas, pero leválo a sacar algo, a producir, non é algo que se faga con 2 euros. Pasa, tío, a verdad que podes dedicar moitas horas ás cancións, de feito nós somos desos, vale, de darlle moitísimas voltas aos temas, e ao final vas xuntando ideas, vas facendo cancións, pero non podes publicalas. Non podes publicalas porque ao final ti xuntas a pasta dos conciertos, xuntas a pasta do merchan, tal, e o rollo dá para o que dá, non dá para máis. É un rollo de supervivir, sabes? Pero bueno, neso estamos. De feito, mira, antes estamos todos de acordo. Unha das cousas que dixemos, sí, joder, temos que ter máis contido e facer temas novos. Temos un grabado xa, de feito tocámoslo na Mala Testa o viernes. Estamos traballando nun videoclip, en plan, de momento contactando, pensando un pouco a ver por onde tiramos. Temos algunha idea xa bastante avanzada de canción xa máis acabada. E con eso xogaremos este outoño, este inverno, sin tocar demasiado. Tampouco vamos dicir que non imos tocar. Se surge algo, pois o mellor tocamos, pero a idea é xerar contido e preparar a seguinte fase, digamos. Será festivales, ou será primavera, verán, ou outoño que ven, ou que sea. Sí, porque ao fin e ao cabo, pois tamén cada... Eu falaba antes contigo, Daniel, que cada videoclip que sacamos ou cada tema novo que sacamos para nós sempre foi un paso adiante. Un punto de inflexión enorme. Gustaríanos que ese punto de inflexión, pois, que fose, a min personalmente, que fose con disco, imagínate, pero difícil, porque é difícil cadrar axendas, compoñer, e sobre todo o diñeiro que falta para sacar un disco, gravar 10 ou 11 cancións, facer 2 videoclips, é un pastizal. É un pastizal para gravalo, pois, co nivel de profesionalización que nós adquirimos hoxe en día a hora de contar, pois, con xente para producir o videoclip e máis as cancións. Se o fixáramos na casa, pois sairíanos máis barato, pero aparte de levarnos moitísimo máis tempo, o resultado tampouco non sería tan bo. Entón, iso, facémoslo pois un pouco pensando no seguinte paso, en poder demostrar pois que temos cousas que dicir, que temos cousas que contar e que a nosa música pois que se merece levala ao directo e cada vez a máis directos e cada vez a sitios pois que nos que pode haber máis xente e demais, é simplemente pois ir espallando a de leiva esta. Claro, porque a xente pode pensar, me supoño que cada vez menos, pero que cando empezás a ter concertos, porque a mellor a xente ve e di, hostia, Dereiva está no caudal, como estivechedes fai uns anos, a xente vai ao Tsunami, Sí. e Dereiva ao Tsunami, a Dereiva vai actúa no Millarroco ano que ven, Dereiva ten 20 concertos ao mellor en verán, ou os que sexan, xerá cada vez sexan moitos máis, e a xente igual di, estos rapaces teñen que estar, vamos, gañando cartos a raudales. E a realidad que outro día falaba precisamente con Lisdexia dun artigo que saliu sobre os cachés dos festivales e as queixas un pouco de como vai. A realidade é que suerte é se non perdedes cartos con ir a un concerto, actuar nun festival ou sacar incluso un videoclip ou un single.
Así mesmiño, tal como está a gasolina hoxe en día, nada, nós xa o que facemos é reinvertir todo o que ganamos, non podemos permitirnos repartir entre nós e demais, e jovada, iso tamén é un punto de fricción porque ao fin e ao cabo estás facendo un traballo, é un traballo que nos enamora, que nos encanta, pero estás facendo un traballo, estás xerando pois podes chegar a xerar algún ingreso pois aos festivais que che contraten e demais, pero non ves que vai non és capaz de recibir tampouco pois moito a cambio. A fin e ao cabo nos, na nosa banda, por exemplo, temos a Alberto, que sí que Alberto pois vai de músico de sesión con outras bandas, obviamente vai contratado porque ele é profesor de guitarra e demais, e sí que con outras bandas pois sí que consigue sustento, porque ao fin e ao cabo falle falta para sobrevivir, e sin embargo con Deleva pois non pasa. Entón pois o ideal sería pois poder non só financiar as nosas producións, sino tamén pois recibir algo a cambio, porque parte dos instrumentos castan pasta. Quero dicir, Denis non hai moitos anos comprou unha guitarra, non vou dicir canto valeu, e máis os amplis, e máis os platos a batería, máis non paramos de perder cartos, tío. É como nese artigo que dicías ti, hai un momento que citaban a alguén, non sei quen era, que dicía algo así como non lo hago por dinero, pero non lo hago sin dinero, claro. Entón ese é o rollo, tío. É que ao final é o que dis ti, porque claro, joder, unha guitarra, hai guitarras moi perralleiras de, vou dicir un precio que seguramente non sexa, pero que sei, 60 euros igual se encuentras unha guitarra, pero claro, xa cando estás a un nivel que queres dar un sonido moito máis perfecto e de máis calidad, xa a guitarra ten que ter unha calidad propia boa. Xa os amplis, xa non sei que, xa as pedaleiras, batería non sei canto, son cartos e ao final ti estás tocando de repente Son miles e miles de euros. podes romper. Miles e miles de euros que nunca vamos conseguir recuperar, que sí, que tamén é a nosa pasión e demais, e que se che mola o surf, pois vais gastar pasta en surf, pero non sei, así como tamén os futbolistas a partir de certas categorías sí que sacan pois un mellor complemento para os seus salarios, xa non digo que vivan do fútbol, porque sacan un complemento para os seus salarios pois xogando os fins de semana indo a entrenar, a nós tamén nos gustaría. Que pasa? Ao final, como consigues eso? Pois consíguelo se xeneras aos festivais aos que vas, ou se os festivais consideran que para eles xeneras o suficiente como para ter un caché de, falemos xa os típicos cachés de 3.000, 4.000 euros, 5.000 euros, que son aqueles nos que o mellor pois xa poderías empezar a plantexarte o feito de repartir algo de cartos entre a xente da banda. Claro. Entón, ao final, estás en intentar medir esa balanza. Onde está o límite, cal é o límite do que creemos nós que deberíamos cobrar como mínimo, e cal é o que están dispostos a pagar os festivais ou o que sexa. Claro, é que aí vai un pouco, é un pouco complicado porque, claro, ao final un festival non deixa de ser moitas veces unha empresa que o que vai a buscar sí ou sí é o seu beneficio, vai a buscar pois posiblemente a encher o seu cartel con 20, se son 40 bandas, vai a buscar 20 ou 30 bandas das que se asegura ou cree que se asegura ter máis entradas ou máis movimento, e o resto un pouco o recheo das mal chamadas horas muertas ou un pouco de para ir metendo música, e posiblemente vou polo que xa vou coñecendo un pouco, vou falando con vos, sobre todo falando fora de directo, que cando se poden dicir máis cousas, moitas veces se aproveitan un pouco do feito de que vos diga vos vir a tocar porque vai a tocar a CDC, vai a tocar Metallica, vai a tocar Rage Against the Machine, vai a tocar non sei que, xa vos vai a coñecer moitísima xente e non vos vamos a pagar nada, solo pagamos con promoción. Tamén é verdad. É que é un tema complicado. É complicado. Tamén hai bandas grandes que xa son empresas e que viven diso, que pagan por telonear a certas bandas, ou que pagan por facer unha xira. Nós nunca pagamos, para ir tocar, eso. No, eso sí que non. Cobrar pouco. Hai conciertos onde ao mellor perdemos pasta porque tes moitos gastos e outros ganas pasta, pero bueno, pagar por tocar de momento ainda non. Claro, é que claro, non sei. Porque as críticas de, claro, que o feito de que te digan vas telonear ou vas a tal, e te van a coñecer, claro, ten que ser un pouco jodido, porque é moi fácil de dicir, pero que como van a chamar os de Leiva e non se van a pagar máis que a gasolina, ou non llevas tal e non se pagan máis. Claro, pero para vos tamén é dicir, hostia, vou a este festival, vou ao Tsunami, vou ao Caudal, vou a non sei que, porque
hostia, se me consigo que 10 personas me escoiten, coño, xa é un pouco máis, esas 10 poden chamar a outras 10, ou 1000 ou tal, e tamén é difícil dicir que non moitas veces, non? Bueno, a Sí, ver, sí, pero claro. tampouco, joder, os festivales tampouco vas pola gasolina, eh? É verdad que en algúns o caché pois, é complicado negocialo, é difícil manter o teu caché. Outros non, outros, joder, cho pagan e pa diante, sabes? E tamén está outra lectura, no? De, evidentemente non podes ir de cabeza, nós non podemos ir de cabeza de cartel a ningún festival destos porque non estamos en ese punto, non temos ese público. No noso sitio poden ir moitísimos máis grupos. Eu creo que tamén hai moitos festivales que están facendo un pouco de apostar por grupos que lle molan, sabes, de arriscar un poquinho máis nos carteles, o típico escenario B, bueno, eu tamén o vexo como, non o vexo todo negativo, Non, eso hai no que valorar, mas sempre nos trataron ben, quero dicir, Exacto. en todos os festivais os que fomos, eu creo que o trato estivo ben. Sí. Xa pode ser un problema técnico, o que sexa, pero de verdade, eu estou encantado con tal e como nos tratou a xente, nunca me sentí menos que ninguén. E iso, eu temos cachas, pois claro, é simplemente pois un tira e afrouxa, e obviamente pois eu creo que debería haber límites, porque así como o personal que está en carga de descarga, que está de técnicos de sonido, a xente que está nas barras e demais, non en todos os festivais, que hai festivais que teñen xente pois, que son voluntarios, pois na maioría dos festivais sí que teñen os seus salarios, as condicións e demais, pois tamén que o resto que os músicos das bandas pois tamén deberían ter un mínimo salario, porque obviamente hoxe en día xa se factura prácticamente todo nos festivais que teñan certo formato, pois sempre vai haber unha cotización a seguridade social e incluso o propio festival pode che ofrecer darche de alto ao festival, xa non necesitas pois unha promotora detrás ou a través dunha cooperativa, como fai moita xente, xa moitos festivais pois fan iso que a min pois pareceme digno de ter en conta porque che dan un mecanismo que antes non daban. Tamén o fan porque non lles queda outra, que se non teña especial de traballo en riba. Claro, é que ese é un pouco Pero mal iso, agora, de está todo máis, un pouco máis profesionalizado, un pouco máis sí. por obligacións legais, por suerte, porque lle están aí un pouco tal, pero axuda tamén un pouco máis a que todo vaya de outra forma un pouco máis segura e mellor un pouco para todos, non? Nese sentido. Sí, é esencial. É esencial. É unha putada porque obviamente vas recibir menos cartos e ao final do teu caché tens que reducir pois, os gastos de seguridade social máis a retención sobre IRPF e demais, pero é necesario porque non aprendemos ao final hasta que pasa algo. Xa ten habido problemas con accidentes laborais en festivais e hasta que non pasa unha cousa así non te das conta do necesario que é pois, ter ese tipo de cobertura. E ao fin e ao cabo pois, tamén é unha forma de reclamar que ao fin e ao cabo pois, os músicos tamén están traballando ese día. Que sí, que están encantados, que é o noso hobby, que demais. Xa, pero hasta certo punto, nós temos un traballo detrás. Sí, estaba guai cando ibas tocar por un churrasco, pero hoxe en día si ti invirtes tempo e cartos e faz producións medianamente xeitosas, xa non deberías ir tocar por un churrasco. E que ademais, dicías o de estar seguros, Alberto Busto, que vos manda, entrou antes por aquí antes do directo, xusto antes de estar con vos, vos manda un saludo, Un ainda que saludo para Alberto. Outro para el, que está con son de rúa hoxe, creo, non? Que así, estáme contraprogramando aí un pouco ahora en directo, pero bueno, aí temos moi bo rollo el máis eu, e como dicía, hai os diferidos para ver, co cal, aí por suerte, que cantos máis sexamos para facer entrevistas e dar visibilidade, eu creo que mellor, como se somos 20 ahora mismo Sí. en directo, mellor, pois mira, Totalmente. Fai falta contido en Galicia para, sabes, entre este rollo de Twitch, aproveitar a plataforma e joder, está guai, está guai. E Alberto, outro descubrimento, outro chaval cojonudo, molanos mogollón tamén a súa dinámica, a ritmia, molanos mogollón tamén. Nada. Outro máis do que che comentábamos, de que nesta etapa estamos conocendo moitísima xente e hai un bo rollo de la hostia, tío. Un bo rollo de la hostia. Sin duda. É que ao final unha cousa que un me din conta, e foi tamén o que un pouco me motivou a facer isto, dicíalle a Mauro, o egoísmo de dicir, quero coñecer a grupos, quero ampliar as miñas miras, porque eu, por exemplo, a vosa música podéis escoitar algunha canción suelta, non era un pouco o que escoitaba, agora cada vez escoito máis rock, cada vez escoito máis rap, cada vez escoito metal máis duro, hardcore, o sea, o meu Spotify agora mismo é un mix brutal, e un pouco por coñecervos, e outra porque que tampouco non hai plataformas ou medios para que se vos poida coñecer
un pouco máis desta forma, un pouco máis distendida, ou no que podedes ir e falar con máis calma e que a xente diga, hostia, pois estos rapaces que me ven ou tal, os coitei esta cousiña aquí, vamos a saber un pouco máis deles. Eu creo que este formato é cojonudo, rompe un pouco co tradicional, o tradicional está aí e, oye, podes ir a Radio Gallega e vas encantado, faz unha entrevista ou podes salir unha nota no periódico tal. Pero isto hai que aproveitalo, porque isto que se creou con toda esta movida dos directos e tal, a min personalmente mólame moitísimo. De feito, encantaría meter máis tempo para consumilos, me refiero. Non, home, para participar tamén, encantado en todos, pero sí que voto... Joder, sí que me molaría poder dedicar máis tempo aos rollos este. Aparte, non só da música, joder, agora tío, podes entrar nun directo e ver un tipo pintando un cuadro, sabes, que eu teño feito, e ves aí como vai pintando, explica as técnicas, todo o rollo, sabes. Hai moitísimas cousas e todas moi interesantes, moi interesantes. É que temos moito que dicir, jo. O que distí xa non son os músicos, pero sí que temos moito que dicir. Ao fin e ao cabo, moita da xente que ao mellor así nos estea vendo, ao mellor non xa non o noso nombre, pero claro, teñen algún colega que ten unha banda, que ten as mesmas problemáticas ou que ten as mesmas inquietudes, e ao fin e ao cabo, pois, é unha forma de empatizar tamén, non? É de facer, pois, crear, pois, irmandade e máis escena, facer escena musical galega, que ao fin e ao cabo é o que buscamos, non? É que medre. É que medres ti como queres que medre a banda que está ao lado. Escena musical galega que agora mismo eu teño que reconocer o mismo. Levo pouco tempo metido nesta música galega, sempre o digo, porque quero pedir perdón por non estar antes metido, pero bueno, pouquillo a pouco intentando recuperar o tempo perdido, pero a escena galega ahora mismo, a mí a sensación que me dá é que está nun momento bastante bo e con moitos grupos que cada vez están indo máis para arriba e sobre todo levando a música fora de Galicia, como vos en Xixón, que eso é o que mola, que a música que se fai aquí cada vez se escoite máis e poidades actuar en salas ou en festivais fora da terra. Eu creo que estamos nun... A ver, eu creo que Galicia é un sitio xa de sempre con mogollón de actividade no tema do rock. E ahora mismo eu creo que o que se consigueu é xerar un público. Creo que dentro de Galicia hai un público moi bo, que existe moitas bandas. Por exemplo, ahora, joder, estás que a camiseta do Rapans, do Nibaía, ¿no? Da discoteca Nibaía. O Rapans fa un rollo que mola a Dios, conectan con eles moitísima xente, sabes? Chavales xóvenes, xente máis maior, tal, van con eles, exígenos, van aos festivales, e van ao festival adrede a velos, como foches ti, vale? Joder, ao final, eso todo, eu creo que antes non existía tanto. Antes era un pouco máis tema de ir ver sempre grupos grandes, e ahora un grupo máis pequeno de repente, como o Rapas, bumba, sabes, explota e ten moitísima xente detrás e de repente xa é un grupo grande. Eso, joder, está moi ben que pase dentro de Galicia. Despois, tema de ir a fora de Galicia, pois non controlo tanto, pero sí que teño visto grupos que cantan en gallego, que levan aquí anos a jodelos índolle ben, e fanse unha gira por o norte de España ou van tocar a outro lado, sabes? E, por exemplo, no tema de Leiva, nos que cantamos no que nos sale dos huevos, que temos cancións en gallego e cancións en castellano, creo que para nós aí hai oportunidades, a verdad. Porque en Gijón tuvemos unha experiencia que foi moi especial. Me fixo reflexionar sobre eso. Que houve moita xente que nos dixo, que nos falou despois por Instagram ou que fora, ou comentarios, incluso nas publicacións do Tsunami, que dicía, joder, de puta madre el directo de los de Leiva, era como nunca tivéramos esa sensación no Caudal Fest, que sí que no Caudal pues sí que houve xente que nos coñeceu, incluso chamaronnos dun festival unha xente que nos vira, de feito no Caudal, que nos coñecera aquel día, e dixo, vamos chamar estes tíos, que bueno, final non se fixo co rollo da pandemia, pero no Tsunami sí que eu tive esa sensación de, joder, pois igual estamos facendo as cousas medianamente ben. Aquí fora, neste círculo concreto que é o do punk rock, está se dando moito valor, porque sí que hoxe en día xa en Galicia non se move tanto, sí que temos o Resurrection Fest, pero sí que o que se move máis dentro das bandas galegas é música que sexa un pouco máis bailable, non tanto de baterse ou de saltar ou de cantar e tal, máis bailable. E bueno, pode que sexa unha moda e que dentro uns anos volva ao rock and roll, ou pode que se quede. Ao fin e ao cabo, pois eu estou encantado con que haxa bandas
este indo super ben e consumo moitísima desa música e vexo a Grande Amore sempre que podo, igual que vexo a Rapan sempre que podo. É iso, o que di Denis, de que mellor fora sí que pode que teñamos oportunidades, pois sacamos un pouco da experiencia do Tsunami, así que queda pendiente volver a repetir unha experiencia así, sexa en salas ou sexa con sorte tamén en festivais, porque bueno, igual que xa non quero dicir facer un berricharraque e acabar sendo a mellor banda da península, pero mellor mirar por aí a ver se hai algunha oportunidade máis. É que ten que ser moi bonito. Por exemplo, Grande Amore vai a facer agora 3 concertos por Andalucía, a banda da Loba tamén van agora, creo que Valencia ou non sei onde, van facer tamén unha serie de concertos por fora. Datos aí vai tamén por aí adiante. É que isto ten que ser bonito. Digo porque é bonito por a cantidade de pasta que arriscas, tío. Porque entre transportes, como que ollase xa un hostal para dormir xa un pastizal, bueno, non sei como lle irá a Grande Amore, supoño que mellor que a calquera banda de rock que estea na nosa onda, que se aventure en algo así, porque xa ten pois altavoces un pouco por España adiante, xa ten saído en Radio 3, cosas polo estilo, bastante. Pero é complicado, tío, aventurarse a dicir vamos a Madrid a tocar ali. Se non tens ao final alguén que che apadriñe un pouco, que che deixe un piso, ou que teña grupos de colegas que che poida levar, ou que un membro da banda viva en Madrid, que lle pasara de Rapan, que tiñan o batería en Madrid e por iso foron tocar ali, ao final é complicado porque non podes tampouco arriscarte a perder 300 ou 400 euros do bote do grupo. Claro que... Como experiencia, inmellorable, nos encantaríamos facelo, botar un fin de semana por aí, pero con que cartos? Claro, ten que ser de unha forma que te asegure un pouco que eso, que non vas a perder, que non vas a ter que gastar. É un rapaz, é un chico que un cantautor de Pontevedra que pasou por aquí, Valentín da Cova, que vai a facer agora a gira a Barcelona. E el quería actuar nun sitio dun amigo que lle pagaba o que podía pagar dentro do que el pide tal, un bocache, pero claro, el dicía, claro, se vou solo a este concierto, se vou solo a Barcelona hasta ali, que teño que ir no meu coche para poder levar a guitarra, o ampli, non sei que, tal e cual, todo o rollo que teño, se vou solo a isto, non me compensa, tivo que buscarse aí outras cousiñas vale, para complementar, claro. Para dicir, vale, asegurarme que por lo menos vou a volver sen esa pérdida ou sen ese risco que supón, porque aparte, claro, ir fora ten que ser tamén difícil de, vale, vou fora, vou a encher, vou a vender, canta xente vai a vir, tamén eso ten que ser un poquinho, ten que provocar eso sempre o tes. Eso sempre o tes, sempre o tes, tenche que importar e ao mesmo tempo non se ten que importar. Tenche que importar porque evidentemente o que dicías, non podes perder pasta ou si, o mellor estás disposto e dis, oye, pues non podo perder máis desto, pero quero experiencia, e non se ten que importar e meter a 50 personas nunha sala é un puñetero éxito, e se metes a 20, tío, pois pa diante a disfrutar ao final trátase de disfrutar, non? A veces a xente agobiase con hai xente, non sei que. Eu o que teño clarísimo é que para o grupo ten que estar sempre dando o máximo, o mellor de si mismo, tío. E creo que iso é que unha das características dos grupos vos, tío. Para min é unha das características dos grupos vos. Os que teñen actitude, os que son capaces de, a pesar dos problemas técnicos, a pesar do aforo, a pesar do cansancio, de sempre dar un espectáculo espectacular. Lisdexia falábame outro día, contábame un concerto que foron a unha sala e tiñan, creo que eran 2 camareiros, o pai en Ferrol, sí, na sala Ruido. De 2 xente. Vos pasou-vos algo así, algún concerto que chegades e dices, joder, como está isto, e sin embargo que disfrutarades como disfrutaron eles ese día, quixeron que fora que pasaran guai? Tan heavy non, pero sí que tivemos concertos de ter pouca xente, pasounos na Sala Son en Cangas, non había moita xente, se tivemos cunha banda dali de Moaña, e tampouco non había moita xente, tamén era con entrada e demais, era entroido, entón ali toda a xente estaba máis pendiente de ir disfrazado que ir ao concerto. Foi unha data complicada, pero sí que metemos pouca xente, ou no Gatos, por exemplo, pero sin embargo,
Eu podo dicir que mellor eses dous concertos estiveron mellor que algúns nos que tiñas máis xente nunha sala ou que algúns de festivais. O da Sala Son, eu creo que tocáramos moi ben, fora o primeiro que fixéramos en 2022. E foi como, non que foi sabemos unha que non pasada ao son mesmo o problema. tempo. Danos bastante igual. O mellor cando remates o concerto podes dicir, joder, que putada que non viñera máis xente. Ou antes de tocar podes dicir, que putada que non haxa máis xente. Porque cando estás tocando, tío, olvídase, a actitude de todos, de absolutamente todos, de cada un dos membros do grupo, é a mesma que se estás subido ao tsunami, tocando diante de 2.000, 3.000 ou as que houbera nese momento, sabes? E a mellor, non a mellor actuación en canto a vos, senón a mellor lembranza que tedes, o día que sempre que vos podes dicir, joder, como estivo ese día que se vos ven a mente, hai algún día especial por riba de todos? O tsunami, tío. O tsunami é que foi unha puta locura, tío. É que era unha sensación distinta. Cadrou moi ben. Tivemos sorte cos horarios, ao final tivemos sorte cos horarios porque houve uns cambios, e a xente así como entraba, ou a xente que marchaba de ver a desacato, foi como, isto non suena mal, entón viñanse para ali, de repente subiron dous de desacato, bueno, os cantantes de desacato a cantar con nós un tema dos Berrones, que é un tema de rock en asturiano, que nós non quedáramos con eles sen facer colaboración nin nada, así que Pepo sabía que íbamos tocar o tema porque o comentamos antes que nos vimos no backstage, porque coñecémolos xa, xa teñen vido o Castelo Rock e demais, temos pois colegas en común, e así que faláramos, pero de repente vemos a dous tíos de 1,90 m que se meteron para dentro no medio da canción, e foi como, quen coñe esta xente sin camiseta ni nada, quen cojones son estes tíos? E nada, entón a xente viuse super arriba e así, o que che digo, a xente que viña de ver a desacato tivo curiosidade, e a xente que entraba para ver o mellor aos seguintes, pois acercouse un pouco ao escenario 2, porque tiñamos medo de que o escenario 2 que estivera un poquinho máis valeiro. E aparte de eso, joder, que foi xa medio mágico a proba de sonido, aí sempre nesos festivales a proba de sonido é moi pequeniña, sabes? E de repente o técnico de monitores e o técnico da PA espectaculares en 5 minutos, patada para diante, todo no seu sitio. Despois o grupo, creo que todos tiñamos bo día, ese día todos estábamos entregados, eu recordo o momento no que todo desacato, eso xa o contou Mauro, pero e dicir, wow, pero que isto é unha locomotora, tío, sabes? Entonces, estes dijes vas a dar máis, e foi a revente. Foi, para min, o mellor concerto de Leiva. Sí, para min tamén. Seguro que de execución e tal, que pode haber algún que fora mellor, pero que ao final en conxunto, sin duda, máis, sobre todo eso, non? Sair dali ca sensación de, joder, o grupo vai, tío, a maquinaria funciona, e a xente aquí está o vendo, está o apreciando. Ver que non che pode presión, que estás tocando diante de 2.000 ou 3.000 ou 4.000 personas as que sexan, e que estás dando o callo, tío, é unha boa sensación, a sensación de quedar satisfeito completamente, é iso, sobre todo de quedar tamén moi orgulloso do resto dos compañeiros que cando empezamos non imaginábamos que íamos ter un día así, non? Así como tamén disfrutamos cando estamos tocando nunha sala diante de 20 ou 30 persoas, había que disfrutar o tsunami tamén, tío. É que eso é como, bueno, o primeiro de todo, eu quedei volado co fito de que estades cantando e de repente aparecen e vos non tiñedes nin idea, o sea, eso... Sí, a xente non nos cría, todos os días pensou que estaba amañado, non estaba nada amañado. Sí que Pepo sabía que íbamos tocar ese tema, mas falamos incluso das cancións do Xabarín, porque víase a galega en Asturias, en algunhas partes de Asturias, entón vían o Xabarín Club e flipaban, non, cas cancións. El acordábase da canción de isto, unha lavadora, cantounola e todo, sabes, tío, que estaban flipados con que houbera un mecanismo como Xabarín Club que espallara a música en galego. Claro, flipou con que nós coñecéramos a Los Berrones. Bueno, sobre todo Germán foi o noso cantante quen propuxo a idea. Xa desde o primeiro momento todos sabíamos que era boa idea, porque ali, ao ser un festival de punk e tal, que iba a haber moita xente que iba a coñecer a letra, e así foi. Foi un éxito, e máis aínda cando subiron esos dous omasos en riba do escenario. Teño que buscar a ver se subes algún vídeo por aí, porque tivo que ser un momento... Sí, aí en YouTube, telo en YouTube. En YouTube tes un vídeo subimos o que conta de Leiva, de 30 e pico segundos, que é o momento no que subiron eles, máis ou menos. Hostia, pois teño que botarlle un ollo, verdad, porque tivo que ser mágico. E tivo que ser o tsunami en xeral, aparte teño entendido, que creo que dixerades na entrevista con Alberto, que o tsunami o tiña despechado de antes, se non me estou confundindo.
Ah, Ido con correcto, Nintendo. veuse pos... Correcto. No, joder, portáronse moi ben. Sí, Estábamos no mantiveron cartel, pois eso, non sei de que ano era, antes da pandemia, creo. 2020, era para o de 2020 e mantiveron os 2 anos seguintes. Sí. E tamén conectamos guai ca organización, xa coñecíamos, por exemplo, a Sete xa coñecíamos, tamén o víramos en Muros cando viñera con Ángel, que tamén traballa na produtora e tal. Joder, a verdade é que hai bo rollete, eu creo que hasta medio se emocionaron cando nos viron no Tsunami e viron como fluevo o tema. Creo que lles molou, tío. Claro. Notei Creo que como dicías que ese... antes, non, Denis? Que ao final hai festivais que tamén apostan por certas bandas, porque o mellor o Tsunami, en realidade, debe igual levarnos a nós que levar a 150 bandas que estarían máis ou menos no rollo ou máis ou menos no estilo. Porque ao fin e ao cabo vas levar unha banda que non coñece casi ninguén. Pero o feito de que aposten por certas bandas tamén hai que telo moi en conta. É unha inversión pola súa parte importante e nós temos que valorar. Ao fin e ao cabo eu estou moi agradecidos porque xa confiaron en nós, a mesma promotora que leva o Caudal Fest, digamos, xa confiaron en nós cando fora do Caudal e volveron a confiar en nós aquí. Eso significa pois que quedaron contentos co resultado no primeiro momento e se nos volven a chamar en algún momento para outro festival ou para os mesmos festivales no futuro, significa que nós fixemos ben o noso traballo e eso para mí é super satisfactorio. Mas joder, que son boa xente e teñen inquietudes musicais importantes, non é solo típico tiburón que viene a hacer dinero, sabes? Creo que hai algo de... Creo que nesa empresa hai controla de música. A mí pasoume algo curioso con Brinde Noise. Eu non coñezo o jefe de Brinde Noise. De feito, ahora mismo non recordo ningún seu nombre. Pero eu cando eu estudiei na Coruña, na Coruña na miña facultade, eu estudiei informática, sempre se facía o San Pepe, non? Recordo que foi un ano, aparte recordo que fora con Pedro Agustín, que tocaba en Trapos, Javi Colina, que era un colega e tal, e fóramos ao San Pepe. Eu non son heavy, non escoito heavy, non? Pero había un grupo heavy que se chamaba os 20 Fighters, tío. Eu quedei flipado ese día. Ese día dixen, buah, menudo rollo ten este grupo, molome mogollón. Pois creo que un dos membros, non sei se o cantante, o batería ou tal, creo que é o que está detrás de Brinde Noise. E hasta aí a miña anécdota. Non sabía, eso non Brinde Noise. Non sei como se chama, non me acordo, pero... Pues está sí que é un grupo, era unha persona que estuvo metida en grupos. Non sei se é David Méndez o presidente, despois o irmán é o vice ou algo así, non sei como está o organigrama. Non sei, pero sí que hai xente que estuvo en grupos, hai xente que sabe do que é un grupo, xente que sabe que é un grupo. É que eu creo que foi o que pasou no Caudal este ano, foi a primeira vez que fun ao Caudal, tivo algunha cousa un pouco negativa en canto ao tema barras e tal, bueno, son cousas que sí, algo escoitei e tal, non tampouco é que sea complicado, pero en canto a grupos había grupos como os comentaba, Los Flamingos, estaba Apart, que son de Carballo, a rapaza ten unha voz espectacular, Infrarroja, que son dali de Lugo, e si que había unha serie de grupos moito menos coñecidos, eso sí que me chamou un pouco a atención, que había, pois eso, Estopa, Robe, había un pouco, non, os que te van a asegurar un pouco ter máis xente, pero había máis porcentaxe de grupos menos coñecidos e máis pequenos do que pode haber en outros festivales do tamaño como pode ser o do Caudal. E iso sí que foi algo que me sorprendeu no seu momento. Eso sí que xa. Está guai. Está guai, joder. Está mal. Ojalá sí, xa en 2019 cando tocáramos nós apostaran polos Rapans, por nós, había un par de bandas máis que non eran coñecidas e que, joder, sobre todo o que fan é deixar a xente xa non só se trata de ter o maior número de nomes coñecidos no cartel, sino de que haxa calidade musical. É o que diste, de que a xente poida dicir, ostras, e este grupo? É sorprenderse pelos grupos, non? É o que no Resurrection Fest. No Resurrection Fest hai late grupos que non coñecen indias, pero a verdade é que esa sensación de ver unha banda que non tiñas ni idea e que fai guai, non só o beneficio a propia banda, sino que tamén di moito do festival. É que, aparte, no Caudal pasou este ano, e o que comentabas ao principio de descubrir, eu estaba escoitando os Flamingos, a Apart, a Infrarroja, e era como, hostia, acaban de dicir, cago na puta, é dicir, automáticamente seguir en Instagram,
seguiros en Spotify, seguiros en YouTube e dicir, que outros... O non vexas o que agradecemos que se faga iso. Non vexas o que agradeces acabar de tocar en un festival e de repente ter 10, 15 ou 20 seguidores ou 3 seguidores máis, ainda que sexa. Eso é unha sensación cojonuda, que diste que máis dá un like. Non dá igual, tío, porque eso significa que vai ser xente que ao fin e ao cabo que vai estar máis en contacto con a música, que vai estar máis pendiente dos teus directos. Joder, eso agradece moitísimo, así que os que estades aí metidos en novo directo, buscade en Instagram a Beleiva, en Spotify, en YouTube, en lo que sexa, que nós E en TikTok. Imos lo ter sempre en conta. E en TikTok tamén, que vin hoxe que... Sí, porque xa temos a conta aberta de tempo, de uns cuantos meses, bueno, ou de máis, no, de cando sacáramos erguerse, abrir a conta, porque tiñamos aí idea de intentar facer un vídeo para TikTok, pero ao final non fixéramos nada. E outro día, pois non sei donde lin que estaba moito en auxe o tema de certas bandas que en TikTok, e dixen, bueno, vou subir algunha cousa para deixala aí, non vai ser que en algún momento haxa xente que se interese. Subi un par de vídeos, un antonte e outro que non subín onte, o hoxe, xa non recordo, a ver se imos movendo un poquinho, porque... Ao final, toda a promoción é boa. O sea, todo o que sexa Instagram, Spotify, YouTube, TikTok, Twitter... ahora, nun mundo tan digital como no que estamos, canto máis sitios estés, casi, o sea, a idea que sea un poquillo, pero axuda a chegar a máis xente. Sí que axuda moito, máis eso, tens que diversificar, porque, ao cabo, a audiencia de Instagram non é a mesma que de Facebook, nin tampouco é a mesma que a de TikTok. Sí que fai falta estar en todos os lados, en todas as plataformas. Eu entendo que aínda, bueno, hai xente que pois está en contra de subir a súa música a Spotify, pois porque as condicións non son boas e demais, pero que, ao fin e ao cabo, Spotify tamén é axuda a bandas como a nosa a espallarse moito, a través de playlists oficiais ou a través de playlists que monte a xente de playlists de música galega e demais. Axudamos moitísimo, unha ferramenta máis e hai que estar en todo, tío. Hoxe en día non se pode escatimar en nada. Que nos diría a nós que íbamos ter unha puta conta de TikTok hai 3 anos? Sería impensable, pero ao final tens que comprender que ao mellor pois non che ven mal tela. A ver, ao final sí que é certo que é tempo, pero claro, tampouco por tela, pois xa está, subes unha cousiña, pois a subes. Mal non te vai a facer. Efectivamente, mal non vai facer, que vai ser menos seria a banda. Joder, si estive mirando, ten TikTok, Offspring, Alter Bridge, bandas que parecen un pouco serias e que son de peña moi maior, sabes? Eso de que o TikTok é solo para os rappers é mentira. Oye, un tema que vos quería comentar. Vos ter que deixar, porque teño dúas nenas, Dani, unha ten 8 meses, outra ten casi 4 anos. Estou sentindo aquí medio chorar e vou botar un cable a María que está ela sola con elas, vale? Perdonade, Dani, únome outro día, o día que quirades, seguimos falando de outros rollos, nada. Despois verei a parte que falta, vale? Ou que sigas falando con Mauro. Moitísimas gracias a ti por aceptar. O primeiro, así que mil gracias a Mauro. O vou a ter un poquinho máis, tampouco moito máis, non lle vou a quitar moito máis. Sin problema, non te preocupes. Un poquinho máis. E a ti, Denise, de verdad, moitas gracias por ter aceptado. Ahora con esas nenas... No, a mí gústame moitísimo o rollo este dos directos do Twitch, joder, que ojalá che vaya moi ben co teu proxecto. Mauro pode quedarse porque Mauro non ten todavía fillos reconocidos pola lei, bueno, eu creo que pode estar un poquinho máis contigo. E a mí molaríame quedaríame toda a noite aquí, pero bueno, teño que, antes de que se vayan as dúas de sono, teño que botarlle un cable a María, vale? Falamos, tíos. Veña, un saludo a todos. Denis. Chao, tío. Vale, será dado. Chao. Vale, vamos a axustar un momentiño aquí a cámara para que se te vexa ben. Xa digo, non te vou a quitar moito máis tempo. Non te vou a quitar moito. Non te preocupes, eu non teño esa clase de obligacións, así que... A ver, eu o entendo perfectamente porque non sei se andará por aquí o meu irmán, que o meu irmán ten unha neniña de casi 4 meses, está aí Lucía que leva poquinho en este mundo. Antes pasaba, tanto él como a miña cuñada pasan moito máis por aquí, por exemplo, a verme, ou estaba máis tal, e ahora ao final a nena empeza a chorar, a nena pide comer, a nena pide non sei que, claro. E o que toca.
o que toca, aí neso é o É que... totalmente comprensible. Pois imagínate se tes unha banda tamén. Quedamos para ensaiar tal día, resulta que é o cumpleanos de non sei quen, ou que hai un bautizo, ou que as nenas algún está enfermo. Sempre é complicado. Ou tamén é complicado de coller e dicir, joder, pois vamos tocar a Xixón ao Tsunami e botar 3 días fora da casa. Conciliar, tío, é moi jodido. Entón tamén hai que agradecer mogollón a xente que nos acompaña, as nosas familias ou as parellas da xente da banda e tal, que sempre foron super comprensivos nesse sentido, porque non sempre é fácil quedar ao cargo de os fillos ou de certas historias para que nós podamos perseguir un pouco o que nos gusta. Claro, é que ao final que te apoyen un pouco eso é de agradecer, porque claro, se ti estás ti solo e non tes nadie de nadie, pois diste, bueno, pois marcho pa aquí, marcho para lá, fago tal, pero cando perdes X tempo para apostar por algo e notas o apoio, eso é verdade que é algo joder, é bonito e supoño que para vos, ainda que ti, pois non teñes todavía fillas recoñecidas, que igual algunha polémica se sabe, pero non, que me porto ben. Que pase eso, a todos vos ten que dicir, hostia, na casa nos apoian. Xa é o máis importante. Ahora vamos polo resto. Dache máis ganas de que o tempo que invirtes nisto que sexa da maior calidade posible, que podes sacar as mellores producións posibles, facer o mellor directo posible, xa que dis, joder, estou fastidiando a miña parella que ten que quedar cas crianzas sin que lle bote unha man, pois, polo menos, vou aproveitar ben este fin de semana, vou facer como de vida, sabes? Ao fin e ao cabo, sí. Despois, hai momentos nos que o mellor tamén tens que darlle un respiro á banda para poder estar cos teus, non? Claro. Porque ao fin e ao cabo, iso. É máis voltando que ao final parece que todo ten que, o sea, o máis importante son os cartos, pero en realidade é unha cousa importante porque claro, no voso caso que non vos facedes ricos ca música, claro, tamén dirá a familia, sí, coño, eu te apoio, pero vai haber momentos e circunstancias e días e ocasións nas que nin se te ocurra poñer un concerto, nin se te ocurra seguir porque claro. tens que estar aquí. Claro, todos na banda temos situacións distintas. Pois hai xente que ten obligacións familiares, hai xente que ten obligacións laborais, os fins de semana, ou hai xente que ten obligacións das oposicións, pois a mí. Entón, o esencial, como en calquera tecido asociativo, en calquera relación de amizade, o esencial, ter empatía. É comprender que hai certas cousas que o mellor para ti non son importantes, pero que o único que importa é que sexan para outra persoa. Entón, tampouco non podemos antepoñer a banda absolutamente todo, como así tampouco podemos relegar a banda a un segundo plano por cousas que sexan banais. Iso, ao final, é un tiro a frouxa constante. Cando tes unha banda na que hai distintas velocidades, porque hai persoas, pois o que che digo, que eu estou positando. Alberto é profesor de guitarra, moitos fins de semana tamén chamando para ir a tocar en concertos contratado con outras bandas. Despois, Jesús traballa a turnos, moitos fins de semana tamén non lle queda outra que traballar e non pode cambiar o turno. Denise e máis Germán teñen fillos e teñen familia ben formada e ao fin e ao cabo, tío, sempre é complicado quedar para ensaiar, quedar para gravar, mirar se unha data para tocar está ben e iso, pero bueno, por ahora tampouco non nos foi indo tan mal. Bueno, estades nun punto... Fómonos arranxando, pouco a pouco. Perdemos algunha oportunidade de algunha cousa ou que fora, ou somos máis lentos de compoñer por culpa destas circunstancias, pero non tan mal. Bueno, hai bandas que o mellor non ensaian en 6 meses, sabes? Nós nunca nos pasou iso. Ao final, todo ten un camiño e as cousas, cando pasan, non? Un pouco... mira, ides máis lentos no proceso de crear, ides máis lentos no proceso de sacar un disco... o que sexa, para aí está o Tsunami chegou, por exemplo, o Caudal Fest chegou, sí. Ir gañando xente non estás nun punto no que dices, sacamos algo e non os coita nadie, non, hai xente detrás, tedes unha base, e eso ao final, ainda que vayades un ritmo medio, eso está. Si, faise movendo, que pasa que tamén hai veces nas que hai persoas na banda, e a mí pásame moito, non? Nas que queres conseguir certos obxectivos, porque cada un montase a súa paja mental, pero hai momentos nos que tens que pararte e dicir, non podes conseguir este obxectivo, a banda non pode conseguir este obxectivo, porque non temos o tempo suficiente. E a xente mellor non ten o tempo suficiente durante a semana para facer cousas, entón
eso, témonos que abstraer do que nos montemos na nosa cabeza e intentar pois facer o máximo o mellor posible e aproveitar o pouco tempo que temos para dedicar a banda. E iso, nós a seguir escalando peldaños, en que sexa pouquinho a pouco, e por agora pois a cousa vai moi ben. O que temos se che digo, agora creo que temos todos en mente intentar sacar música e a ver por onde van os tiros, que eu teño moita curiosidade por ver cara onde evolucionamos. E se no verán pois hai máis oportunidades para tocar en festis e demais, benvidas sexan. Xa para ir rematando, para non quitarte moito máis tempo, ainda que podes estar máis tampouco. Non te preocupes, por min non hai problema nin. Non te vou a quitar 50.000 horas. Xavi, lo dixen o día con Lisdexia, e o digo sempre, eu me comezo a despedir, igual son menos cuarto, van a ser, e igual nos despedimos ás 3 da mañá. Eu son así, depois enróllome como unha persiana. Pero é o que é obligatorio que vos pregunte. Primeiramente, vou te facer unha proposta antes da pregunta, porque eu quero facer unha cousa, eu quero ir entrevistando a maioría de grupos de muros. É un sitio que me marquei, Terutalina, The Rapans, Lisdexia, ora ides vos. Teño ganas de ir metendo máis xente. A mí molaríame, dixenyo a Lisdexia outro día, eu vou ir probando. Cara o inverno, aí facer un especial muros. Únicamente. Un especial muros. E le traernos por lo menos un de cada, e facer como un debate, unha cousiña aí de como é a música en muros e falar de todo eso. De como foron. Mola, tío. Mola, pero tamén estou me imaginando tremendo follón, porque, joder, temos bo rollo entre todos, pero, bueno, íbamos a poñer a berrar, e aparte como temos confianza, pois a vacilarnos entre nós. Non sei se sería un pouco caótico, pero guai, tío, nós encantados de participar niso, que iso que quero. Amor absoluto ás bandas que hai en muros, Eso que quero ver o caos, quero ver ese bo rollo, porque que vai ser caótico. Así como había caos na do Rapans, que había caos, que había momentos que se botaban en riba de Matías ou que fora. Vai ser algo así. Claro, porque, hostia, por os Rapans, unha vez que os coñeces e falas un pouco máis fora, eu ese día dixe, hostia, joder, como son. Depois os vin no Festival Orofaco en Miño. No Rebeliñas tamén falei un pouco con eles. E dime conta, no Millarrock tamén, despois ao acabar, estive un pouquiño falando con eles, e dime conta, é que non é que ese día, é que son así. O sea, son un caos absoluto. Sí, no, sí, totalmente. O mellor o que contaban eles, o mellor unha hora antes de tocar, ou perder horas antes de tocar, non está Matías, onde cojones está Matías? Pero non pasa nada, porque ao final van cumplir. Pero, sí, joder, son auténticos. Agora, eu con Xanma, co cantante, bueno, con os cantantes, vivín un par de anos, porque somos de Louros, dous da mesma aldea, vivimos aquí en Compostela, joder, eu xe digo que son auténticos e máis curran, porque eu recordo a Xanma que vivín deste por Rapans aquela, un pouco a compoñer e demais, e o tío pasaba moitas horas na habitación compoñendo, e coordenador, e facendo bases e demais, os chavales curran, non é só, non, é que deron un pelotazo porque tiveron sorte, ou porque empezou alguén por detrás que conseguiu este concierto. O carallo, está máis que merecido. É un fan absoluto. Eu sempre podo ir velos, alabou. Hostia, é que a mí encántame. E por iso vou quero facer esta pregunta. Igual chego un día que falo con algún de muros e dime, son todos uns fillos de puta, son malísimos, non sei que. Pero mólame ir preguntando por todos e que todos faledes de todos por ahora a un punto increíble. A un punto increíble. Vas perdonar un segundiño. Sí. Agora porque me acaban de facer unha raíz. Supoño, non sei se sabes o que é a raíz que ven. Sí, un pouco xo sei, sí. Pois acaban de facer aquí unha raíz o señor Palermo 41, que ven aquí con 25 personas. Gracias, Papito, gracias, Alonso, gracias, Lenteja Bookings, por esa pedazo de raíz. Moitísimas gracias, Palermo. Somos calvos. Eu teño ahora un poquinho máis de pelo, teño que afeitarme. Estou me dicindo mismo, teño moito pelo. Moita frente, non son entradas, por hora. Palermo é o calvo por excelencia do Grove, de Galicia, de España, do universo. Hostia, o jallejo do Grove, joder, me cago en Dios. Sí, señor, boa terra.
É un fenómeno. Gracias, Pales, moitísimas gracias. Os que non me coñecedes, vou aproveitar. Eu son Daniel, aquí facemos streams en galego. Hoxe estamos cun programa que se chama Radar, no cal entrevistamos a grupos e artistas. Está un dos representantes de Leiva. Recomendo vos que busquedes en YouTube, Spotify, de Leiva, escoitedes as súas cousiñas. Ao rematar poñeremos unha canción. Todo xunto con B, non é de Leiva con V, ni... Mira, puxen xa debaixo túa, xa aparece aí, xa pon de Leiva para que xente non haxe... Genial. E ademais, mira, Palermo, tráeme a súa xente... De Leibar, sí, de Leibar. E ademais me dá cartos, que se suscribe xa, renovou a suscripción, así que Palermo, gracias. E di Papito, tío, tamén soy de Leibar. Papito... É que mira, eso pasounos no tsunami, tío, que a peña vasca, a peña do País Vasco, cando dicíamos somos de Leiva, pensaban que dicíamos somos del Eibar. Hostia. Sabes? De feito, joder, unha das bandas escoitounos desde atrás, como é Eliger, unha banda vasca, escoitounos e comentou nos redes, joder, que estábamos escuchando eso, era como, hostia, son de Eibar, son vascos tamén. Que va, tío? Pois todos os putos vascos pensaban, hasta que nos escoitaban cantar en galego ou se daban conta do acento, pensaban que mellor éramos tamén de Leibar, tío. Que pasaba? Pois sí que houve esa anécdota ali. O sea, ainda menos mal que non había algún aficionado dun equipo rival do Eibar que dixese, somos de Eibar, e collesen unha botella. Efectivamente, tío, tivemos sorte. Pero sí, tío, sí que houve cachondeo ali tamén. Hostia, que bien. Estamos volvendo o de Muros, que sí. Hostia, que ese bo rollo, falábame os de Disdexia, bueno, falaba de Tributarina, falaba os Rapans, dese feito desas salas de ensayo ali, dese apoio, de que ides a ensayar e de repente mirades para ali e está pois un de Disdexia, ou está Xama, ou está non sei que, mirando, e, hostia, eso está guai ese feito tamén dese apoio de aconsellar, Sí. Sí, a ver, sobre todo o que hai xa non é que haxa amizade entre todas as bandas, porque non ten por que habela, non é obligatorio, e pode haber xente que non se leva ben, esas cousas pasan, como pasan nos pueblos entre xente de distintas aldeas, pois pode pasar entre xente de distintas aldeas. Tampouco non vamos dicir que de repente absolutamente todos os músicos de Muros que son amigos e tal. Pero o que sí que hai é moitísimo respeto. Eso para empezar, porque a xente sabe o traballo que leva proxectos así. E ao fin e ao cabo tens que respetar o traballo dos demais. E eu xa che digo, eu personalmente sinto admiración por todas as bandas de Muros, sempre que podo ir a velas vou nos ver. Levo seguindo a Tributarina desde que son puto neno, e a mí sempre me trataron genial, igual que os Rapantes, Lisdexia, Archivo Adxunto, e innumerables que che podía comentar. E despois sí que é curioso o que é o ambiente da Sala Nasmo, que é a sala de ensaio do Aló. Nós ahora, de Leiva non ensaia ali, de Leiva ensaiamos no local que ten o seu baixista, pero eu botei moitos anos ensaiando. Feito ainda. Teño aí uns colegas cos que iba a tocar de vez en cando e agora a ver se podemos ir retomar. Sí que mola porque coñecemos todos, ao final un cacho do teu ensaio vai no vir ver o da banda que ten agora xusto despois que a ti e cosas así. Sempre que foi sempre un punto de encontro de bandas. A verdade é que é un mecanismo que é esencial para que nos poidamos desenvolvernos, porque é para non molestar os veciños, sobre todo. E máis ali tamén podese gravar, que hai equipo de grabación, Juan, o xerente da Sala Nasmo, bueno, que leva a sala, sempre tirou moito polas bandas. Aquí sempre puxo as pilas, poñemos obxectivos el, cando nós quedábamos un poquinho parados, e sempre extralimitouse ás súas funcións, pero no bo sentido, quero dicir. E ao final, pois é un caldo de cultivo que axuda moitísimo que haxa bandas en Muros, e con iso tamén teño que referir á Escola de Música de Muros, que eu tamén fui a ela, e moita xente que chegou ali, tivemos algún profesor que nos enseñaba cancións suaves e demais. Despois tivemos o Castelo Rock, que desde pequenos todos íbamos ao Castelo Rock a ver, pois, ao recordo ver a Barricada, Barón Rojo, a moitísimas bandas míticas, tío. Ese é o caldo de cultivo perfecto para que hoxe en día haxa tantas bandas en Muros. Porque tampouco non é a anomalía de hoxe en día. Tamén hai moitos anos había un lote delas, Clock, Suís, os Miúdos, en Louro, hai un lote de anos. Sempre houve música en Muros. E hoxe en día está nun momento moi bo, e quizáis
no momento de maior esplendor, porque entre o éxito de Terbutalina, que xa leva uns anos con moito éxito, máis de Rapans, que se está movendo moito, despois Lisdexia, que tamén está tocando moito por aí, quizáis sexa o momento máis dulce da música, digamos, rock, pop de Muros, que obviamente pois tamén hai que pensar na música tradicional. Nos temos grupos de folclore espectaculares como Ximiela, tío, sabes? É que, hostia, é que eu poño a pensar e digo, hostia, eu preguntábame un día, digo, que hai ali? E xa acabas de dicir todo o que hai, porque ao final xa non é que o solo feito de que Terbutalina o pete, que derrapan o pete, que vos esteades tocando, está, eso, Castelo Rock, que posiblemente sexa un dos festivais un pouco punteiros e aparte que sempre aposta, sempre leva unha banda Sí, sempre procura levar unha banda de Muros. o cal, de unha gozada e tedes ese caldo de cultivo de ter moita música e de ese apoio, porque, joder, que iso o máis importante, porque ao final cando comezas, antes falamos un pouco dos vosos comezos, os comezos nunca son sinxelos e supoño que todos cando comezades, ou moita xente cando comeza di, "Buah, que eu quero tocar no Castelo Rock, ou quero encher a sala non sei que". É que ti, eu cando estaba tocando nos Desterrados, tío, ou por menos para mí o objetivo era acabar tocando no Castelo Rock, e conseguímoslo en 2016, despois de uns anos de, joder, a ver se nos chaman e intentas facer as cousas cada vez mellor e demais, ainda que éramos un puto Cristo, pero ao final acabaremos chamando, e sí que ter esa clase de exemplos, tío, axudache mogollón a mellorar. Bueno, estou vendo aquí un comentario de Sergstock, que é o flamante guitarrista de Capital Voskov, que me esquecín de mencionar a Capital Voskov como unha das flamantes bandas murabandas. Eras de maior calidade. Que xa que están por aquí, sí. Quero aproveitar, xa que estamos en directo, vou a tomarme a libertad convidos de invitarlos a que veñan por aquí. Xa vos escribirei, porque teño pendiente de escribirlles por Instagram, levo varios días dicindo, voy a escribir. Teño pendiente, así que se sigue todavía por aquí, quedan invitados, xa nos poñeremos de acordo para un día, pero quedan invitadísimos a vir por aquí, porque estiven bichando outro día, non os coñecía, estive bichando e quero que veñan por aquí, sigo. Mas é unha gozada de banda, tío, é unha puta gozada de banda. Eu estou esperando a ver se sacan algo da música nova que teñen aí grabada, tío, porque de verdade que en directo, a última vez que os vin na Revolta do Umia, outro menos Carrilanos Esteiro, é que parece un puto grupo grande, tío. Un grupo grande, tío. Teñendo todo super medido, mas se controlan de tema técnico e de efectos mogollón, como músicos son espectaculares e como personas xa non che dixo, porque estou orgulloso de poder dicir que son meus amigos, joder, sabes, tío. De feito, compartimos guitarrista. Alberto, noso guitarrista, toca en Capital Voskov, Chema, a batería de Capital Voskov e a batería de Lisdexia. Ao final, todo queda na casa. Eso está guai. Comentabas tamén as carreras de Esteiro. Sí, as carreras de Esteiro, moi importante tamén. Que as carreras que todavía non fun. Xa, o propio, o que son as carreras... Mal feito. O ano que ven, non te perdas. Este ano non sei que... Este ano tiven algo. Este ano estaba en Barcelona para un concerto duns amigos en Barcelona. E non puiden ir. Pero que tamén, todos os anos, uns cartelazos... Sí, tío. E máis, mira que pasou en Esteiro. En Esteiro foi a hostia, porque cando eran as Carrilanas había algunha orquesta e demais, pero tampouco a festa o venres o sábado era un festón, sino que molaba de verdade o domingo, que é o día da baixada das Carrilanas, que todo mundo sube a costa para velas baixar, decenas de miles de personas e demais. Pero houve un ano que non sei como decidiron apostar polo formato festival, máis festival gratuito, e hoxe en día pois sí que se mantendo así. Teño entendido que ten bo apoio institucional e máis de certas marcas e demais, entón consigue manterse como un festival gratuito, sempre con cartel pois que é super atractivo, pois con bandas como SES ou os Heredeiros a Cruz, ou ten ido tamén Novedades Carmiña, e ao final bandas que son garantía de que se fase de forma gratuita vas ter varios miles de persoas ali. Entón pois sempre se consigue manter. Ademais é un festival que está super profesionalizado, tío. A mí pareceme todo super profesional, e sin embargo está montado por xente que acaba de empezar con este rollo, que a mellor non sabía organizar un festival antes, pero, bueno, pois botaronlle ganas, tío, é genial. E, de feito, nós tocamos na versión, chamaronlle versión kilómetro cero, de forma simpática, que foi en 2021, ca xente sentada. Tocamos ali, porque nós estábamos programados para o Festival Grande para 2020,
E esa data, pois, ao final fixamos en 2021, en formato COVID. É super ben, tío. Aí, o trato coas bandas é genial, é un festival ben organizado, é mogollón de xente, e Esteiro, ainda que é pueblo rival para min, ainda que é aldea rival, é o amor eterno a Esteiro. Sempre estuve super cómodo ali. Dis isto, o nivelón tanto de cartel como de organización que conseguiron xa dende a primeira edición non é ni medio normal. É que ese o conto, que colleran o primeiro ano que non tiña nin puta idea de como montar un festival e que montar un festival guai, ten moito mérito, moito mérito. E seguir mantendo, claro, mas manténdose como un festival gratuito, xa pouca xente, poucos festivais gratuitos hai. E, bueno, aparte de que a Asociación dos Carregados de Esteiro é unha asociación sen ánimo de lucro, ainda non hai unha empresa grande por detrás metiendo capital e non sei. Joder, son chavales do pueblo, sabes? Supoño que aí tamén influirá un pouco o que comentábamos antes dos organizadores do Caudal, do Tsunami, un pouco o gusto pola música, eu que ten que ser xa o principal cando te metes a organizar isto. Despois xa está o de Pero conseguir os cartos. moitas veces non te creas, non tens por que ser unha persona que escoite moitísimo música. Non é de feito, senón gustar ou respetar a música. O que sei, o que escoites. Sí, o respeto sin duda. Que non digo que escoites de todo, que sexas aí un erudito e que sepas de todos os estilos, senón que respetes que se vai un grupo que sabes que tens que darlle o mellor, que ten que ter o mellor, que ten que ter un espacio adecuado, nese sentido, que valora eso é esencial. Que valora a arte da música. Sí, é máis que ao final ti na organización do festival acabas coñecendo moitísima música. Eu no Castelo Rock, moitas das directivas, había mellor xente que non escoitaba rock para nada, porque como era o Festival do Pueblo, sabía que era algo importante, que facía moita xente acabábase metendo, e hoxe en día mellor é a peña que máis música rock ou metal ou punk que escoita de todo o pueblo, sabes? Entón, iso, hai que meterse nestas cousas ca mente super aberta. Tanto as Carrilanes Esteiro como o Castelo Rock, pois, fixeron unha labor boísima en espallar o nome de Muros e máis de Esteiro, e ademais que axudamos sempre as bandas aquí, porque nas Carrilanes Esteiro tamén todos os anos hai polo menos unha de Muros. Este ano foi Capital Boscoff, outro ano foi Lisdexia, foron de Rapans, fomos nós tamén na versión reducida, a ver se nos volven chamar algún día para tocar nun festival de verdad. Espero que Álvaro me escoite, se non me escoita xa lle darei unhas orelladas. Pasamos o clip xa está, poñemos o clip e pasamos, non hai problema. É iso, sí que é unha honra ter estes festis grandes en Muros. É que eso está guai, porque ao final, claro, é que xa é que todo, o sea, para min Muros pareceme un sitio. Haberá outros sitios, lóxicamente, que teñen tamén grupos que... Sí, en Bordes, había moitísimas bandas tamén, Cerceda, ainda hai uns cuantos pueblos que teñen así un pouco de cultivo. Pero todo ese mix está guai. Falabas ahora de mente aberta. Eu quería preguntarte, hai algún grupo, algunha canción, algún artista, algo que ti escoites e que sexa ese grupo un pouco que inconfesable que digas ti escoito, pero non o digo porque igual a xente a ver que vai a pensar así algo de reggaetón ou iglesias ou algo así que digas ti... Sí, mi madre, hai moitísimos, tío. A ver, eu como dicía de inicio, eu sempre tirei un pouco polo metal, pero moito máis aberto que eso. Xa fui moi pechado cando era chaval, pero era pechado mellor cando me poñía a falar da música que escoitaba na casa ou de metal e tal, pero depois a mellor subíame unha disco móvil a bailar ou a orquesta e sabía todas as putas cancións de reggaetón do 2005 ou 2008, sabes, tío? Entón, tan pechado, agora sí que son moito máis aberto. É así un guilty pleasure que lle chamaríamos. Joder, hai moitos, tío. A mí a canción do bizcochito de Rosalía que me encanta, tío. Mola un mogollón. E pois hai un disco de Madonna que me mola moitísimo, Confessions on a Dance Floor, que xa o escoitaba de pequeno, de feito compraron, pedirei a meus pais que me compraran de pequeno, que eu tiña 10 anos ou así, e no día de hoxe mola un mogollón. E despois Maná, que suele ser un grupo un poquito odiado porque se pasaron moito ao lado oscuro. Maná ten un par de discos, o Revolución de Amor, e así que me encantan, tío. É que ao final... Sí que... Preguntaba eso porque, claro, eu era moi pechado, non no teu tipo de música, era moi pechado Estopa, Melendi, aí un pouco máis pop comercial ou rumba pop, aí un pouco máis dese estilo. E claro, agora abrirme tanto a mente de eso, escoitar máis música urbana, eu escoito reggaetón, eu escoito moitas cousas, e de valorar, porque ao final
sobre todo valorar que joder, hai xente que igual fai un pop un pouco máis comercial, pero que fan o fan de putísima madre, ou un cantautor que dis ti, Sí, joder, toca só ca guitarra, sí, sí. pero como toca o fillo de puta a guitarra? Entón un pouco, porque a min jódeme moitísimo, aquí teño tido discusións que flipas de falar, pois eso, de algún grupo, algún tipo de música, algún tal, e dicir máis xente, que so, que vaya mierda. No, vaya mierda non te gusta. Pero valora un pouco o que fai. Será mellor ou peor? Será o teu gusto ou desvirtualizará un pouco a música tradicional ou o tipo que se escoitaba? Pero están facendo algo. Moven xente. Algo hai bo. Máis menos, pero algo Sí, sí sí. hai. A ver, que ainda así sempre hai mierdas, No, claro Sempre que sí. vai haber artistas que son unha mierda, vai haber artistas que de estilos que non che molarían nunca, que che poden sorprender. Mira, vou che contar unha anécdota. Por exemplo, eu este ano fui ao Son do Camiño, Sí, eu que, tamén. bueno, xa fora un día en 2019 e tal, como vivo en Compostela, pois derme unha invitación, por sorte, fui ao Son do Camiño. Eu encantado de ir, obviamente, ainda que non sexa o meu estilo nin nada. E, joder, por exemplo, Anuel, tío, pareceume un directo horroroso, unhas cancións horrorosas, unha conexión co público horrible, non me molou nada. Pero despois, por exemplo, Duki foi como, hostia, aquí hai cousas interesantes, sabes? Ese é o rollo. E non podes ir de heavy, de metal paco e este é todo unha puta mierda, porque non é así, non todo é unha puta mierda. Claro. Porque tamén hai putas mierdas non nos estilos, sabes o que che digo? Claro, é que Entón, eso. di aquí eras moi pechado e agora derrubando muros, sí, literalmente. É que eso, a mí pasoume, mira, o mismo que a ti. Eu sí que xa iba escoitando un pouco máis, o Edu que escoitaba alguna cousa, Jay Cortez, a min Jay Cortez, por exemplo, molume como fai o directo, gustoume a súa voz e tal, Sí. pero Anuel parece moi horrible, e xa está, arriba Un da horror, palla, tío, un puto horror. foi horrible, pero o Duki, por exemplo, sorprendeume, porque aparte, con música en directo. Claro. Bueno, non sei, eu vino desde moi atrás. Tampouco non che podo dicir hasta que punto Era, todo o que estaba sonando que era en directo, pode que houbera algunha canción que estivera algo máis Sí, a enlatado ver. que outra, pero sí que me sorprendeu que houbera unha banda, porque non, eu xa vin que había moito revuelo co tema de Duki, que pretendido por Compostela, sacándose por a peña e tal, pero tamén me sorprendeu iso. E despois, por exemplo, outro que me sorprendeu moito foi Zetangana tamén, que xa me imaginaba que iba a ser en directo guai, pero foi como, joder, cuidadito, aquí hai traballo e hai maestría. Hai maestría por ele, máis pola xente que o acompaña, sin duda. Bueno, despois, o mellor un par de semanas despois, foi unha Resurrection Fest e xa me desintoxiquei de la mierda pop e el trap e esas cosas, pero Saliches do Son do tamén o Camiño disfruto. aí, o teu Spotify era todo Duki, Jay Cortez, Zetangana, todo pa. No, en Spotify non, é que o problema é que esa clase de estilos, se os ves en directo sí que me cunde. Pero o mellor non os escoito na casa, sabes? O mellor pode me poñer a do bizcochito de Rosalía un día porque fai moitísima gracia, pero que va, non suelo ter moita curiosidade en escoitalos, o mellor un pouquiño, se vexo que hai unha canción que se fala dela e tal, pois, eu que sei, outro día sí que escoitei aí atrás cando salió de Bizarrap, sí que puxen en Spotify para escoitala e dicir, joder, a ver si esto es bueno, si las letras buenas e tal. Claro que hai curiosidade, pero tampouco non é como para escoitarme un disco inteiro na casa. Que despois hai certo unha cousa, ao final a veces hai cancións que triunfan ou grupos que triunfan un pouco polo que comentábamos, non? Que teñen moito detrás Claro. E chega a un punto no que acaban gustando porque están tan metidos que ao final hai a xente a que lle entra. Pero dicías ti, a mí foi me gracia sí, é que no reggaetón hai tal, que no reggaetón hai xente moi boa, hai xente que canta letras que non son ni machistas, nin son denigrantes, nin son nada. Pero no rock claro. tamén hai xente, hai grupos que ti, joder. É que eso foi un dos grandes erros que tivemos os rockeros e metaleros toda a puta vida, de pensar que o noso era mellor porque non había letras machistas, porque todos os músicos eran vos, porque os Rolling Stones tiñan letras ultramachistas, vale, que era outra época, o que queiras. Hoxe en día sigue vendo bandas que tamén teñen letras machistas e teñen comportamentos machistas. Keith Richards, pois o mellor eu podo pensar que un genio a hora de compoñer o que sexa, pero un guitarrista pois moi torpe, por exemplo, ou podo pensar o Jimmy Page de Led Zeppelin, que me parece pois, que pode ser un pouco torpe, habrá xente que se estará tirando dos pelos porque é su héroe e tal, pero ao mellor chega eu que sei, é que tampouco non sei que exemplo poñer, pois ao mellor é o mellor artista pois Rosalía que
guitarrista de Queen. O que queres que che diga? Ao final, todo moi relativo, todo moi subjetivo. Hai que saber abrirse, e para poder, de verdade, respetar e valorar a música que de verdade che gusta, tens que valorar tamén a música de fora, tío. E sobre todo, ao final, valorar e respetar que o feito de que eu escoite, por exemplo, escoite a Rosalía, ou escoite o Duki, ou escoite tal, non vai a facer que non vos escoite a vos se me gusta o que facedes. E se non me gusta, eu vou escoitar o Duki en bucle e a mí non me igual o que fagades vos que non vou ir a un concerto. Salvo que igual me non pasa nada. Por que non vas a respetar o que escoita outro? Porque ao final, que a xente escoita outro, é igual, porque te dice, non escoites a Rosalía que é unha mierda. Xa, pero que a ti non te vou escoitar. Tranquilo que a ti non te vou escoitar. Xa escoitaré outra cousa. Tampouco é eso, non? Claro. O ataque. Sí, despois cada un ten as súas preferencias. A xente que sexa músicos profesionais, pois sí que saberán distinguir entre un bon músico e un mal músico, unha persona que canta ben ou que compón ben ou que sabe executar as cousas como é debido, pero claro, tamén despois queda outra cousa. Sempre nos olvidamos dos músicos de jazz, tío. Onde están os músicos de jazz? Eses sí que son músicos, tío. Sin embargo, nunca os vas ver nunha lista importante de Spotify, nin de vendas, nin nun festival, nin... Eso sí que son os grandes incomprendidos, tío. Os grandes artistas incomprendidos. Pero claro, como non che fan bailar moito, nin teñen vidas como gollan de postureo, tampouco non hai forma de que entren no mainstream, tío. Eses que claro, falase das poucas oportunidades que podes ter algúns grupos en festivais, que se fala ou tal, pero o jazz ti non vas a ver jazz no Caudal, ni no Son do Camiño, ni no Castelo. No, ten o seu público, pero é un público moito reducido, tío. E teño complicado tamén, que ao final eles sí que teñen difícil mover a súa música. Sí, ao final, un músico de jazz, si sobrevive, é a base de dar clases de guitarra ou do instrumento que toque, de tocar o mellor en orquestas no verán, para poder sacar un complemento para o seu salario, ou simplemente ten que dedicarse a outra cousa e telo como hobby. Ao final, un músico profesional en certos estilos ten complicado. Falo do jazz como falo tamén do rock, que eu sempre metíame cas orquestas ou criticaba que houbera guitarristas vós tocando en orquestas. Se guitarristas vós están tocando en orquestas porque non lle quedou a outra, se eles están tocando o seu grupo de toda a puta vida e gañando pastel con eles, pero que hai que sobrevivir, tío, como sexa. Do aire non se come. Do aire, dende logo. Efectivamente. Pois, mira, se te parece vamos ir deixando por aquí, porque tamén fan de comer, son horas de cenar e supoño que igual tamén tedes algo de ganas de cenar. Agradecidísimo de que aceptarades isto, a min faime moita ilusión tervos por aquí, a verdade, porque é cada vez vou descubrindo máis, vou escoitando cada vez máis cousas e mentres máis, así dirá, joder, pero teo, bueno, un pouco sí, porque pero teo pero sí que, non sei, é algo que me gusta. Agradecido polas facilidades para vir, por la hora e por todo, que eso está de aplaudir por a miña parte. Agradecido por falar de todo, por non ter problemas en nada, por contar cousiñas e de verdade, tío, nada máis que palabras. Espero que compoñades rápido, que fagades o EP rápido e que fagades un concerto o máis pronto posible, que me coincida guai para ir, porque se xa tiña ganas de vervos, agora, moito máis. Salvo que o resto do grupo diga, son os fillos de puta, pero por vos os dous... No, son amores como nós, máis, ainda hai moitos que son máis simpáticos. Pues, son máis graciosos. Tío, de verdade, as gracias teño xas que dar, temos xas que dar nós a ti, porque ao final este é un altavoz máis para explayarnos a música, a nosa forma de ver o mundo, explayarnos un pouco as nosas pajas mentais, tío. É iso, un placer, tío, moi ben conducido todo, moloume mogollón, paseino ben, botaba aquí 3 horas máis, pero entre que teño as ganas de mexar que te mueres e que supoño que ti estarás morrendo de fame, marchamos sin problema. É iso, quedamos en contacto para o que queiras, e sempre que queiras contar con nós, ou cando nós teñamos algo novo que contar,
falaremos contigo para ver se nos abres outro espazo de novo. Sí. O meu contacto tedes e sexa para cando teñades un tema para reaccionar aos temas, para facer cousiñas, eu aberto a todo porque Para convidarche a un concerto cando toquemos. Bueno, ti non sei onde vives. eu vivo na Coruña. Vives na Coruña. Bueno, pois que se volvemos a Coruña, tío, haremos contactar contigo Por Milladoiro, da igual, se podo, voume mover, porque se te... cando teño ganas, o coste do coche está, pero cando hai ganas de algo, pois, mira, fago un esforzo, porque se vos ides a facer un esforzo para tocar, pois eu fago un esforzo para ir a vervos. Mola, tío. Pois alegrome que descubriras esa paixón pola música galega tamén nestes últimos tempos. E nos agradecidísimos, tío. De todas as putas bandas agradecen que haxa xente con ese compromiso, joder. Porque xa non é só o gusto, é tamén un compromiso. Tal cual. Pois mira, deixote ir a mexar. Eu vou me despedir desta xente. Nos vamos a ir con Alberto. Vamos a ir con Alberto. E recordar, xente, buscad en Spotify, Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, xente, que sois moi modernos todos. En TikTok tamén, sí. Buscad a de Leiva, escoitad a súa música, estou seguro que vos vai a molar e véñense cousiñas, xente, estad atentos. De verdade, Mauro, mil gracias por ter aceptado. Isto quedará subido, xa aviso, YouTube, Spotify e iVoox, que tamén o subo aí en formato podcast, que está guai, me adi, non temos tempo para escoitarvos, sodes unha chea. Gordini é un dos tíos máis fieles de aquí, onde fai moito tempo, Sí. e cada grupo que ven por aquí di, joder, o quero escoitar, e sempre me di, é que cabrón, non traigas tantos grupos que molan, que despois non me dá tempo a escoitar todo. Directamente unha filla, xusto, non me dá tempo. Escoitas, polo menos escoita as primeiras que te parecen Spotify a mí, escoita un par delas só. Gordini, pórtate. Mauro, e se non isto vamos a cortar, porque se non... Veña, un placer, xente. Daniel, vémonos noutra. Seguimos en contacto. Chao. Veña, te lo viño, meu. Moitísimas gracias, de verdade, a Mauro, a Denise, a todos os membros de Leiva que non puderon estar hoxe. Graciñas a todos os que estivechedes por aquí, graciñas por ter pasado, a xente de YouTube, Spotify, iVoox. Con isto rematamos o programa. Non sei quen vai a ser o próximo invitado, porque, como le dicía ao principio, vamos a ter entrevistas grabadas que se van a ir metendo por o medio, así que vémonos no próximo programa. Moitísimas gracias a todos, graciñas por estar, de verdade. Que viva a música, que viva a música, para que dicir máis. Bicos e abrazos.